O Concello de Cambados vai a presentar un proxecto de mellora do saneamento en Corbillón, concretamente no río da Ucha, con cargo ao Plan Concellos 2019 da Deputación de Pontevedra. Así o anunciou este mércores o edil José Ramón Abal. O que se pretende precisamente é mellorar tanto a rede de saneamento como a rede de pluviais. A rede de saneamento é unha rede moi antigua que hai ahora actualmente, máis de 50 anos, no seu momento a executaron os veciños con fondos propios. E aquí tamén, como podedes ver, temos cunetas por onde van as pluviais e o que queremos facer é, pois, nunha mesma zanxa, meter as dúas tuberías, a de fecais e de pluviais. Deste xeito vamos a mellorar a seguridade viaria porque vamos a ampliar o que é o vial de circulación. Xunto a Val Varela estivo enseñeiro encargado do proxecto quen explicou os pormenores desta intervención. En principio pensábase só nas pluviales e asfaltar, pero xa lle comentei, mira, se empezamos a picar aquí vai romper tubos e vamos ter un liazo, entonces vamos meter unha tubería nova, fecales, cas conexións todas novas, de todos os veciños, e ya é unha tubería de 400 milímetros de diámetros con sumidoiros para recoller todas as pluviales e o que dicía el, ampliar os viales e cerrar todas as cunetas. A obra terá un orzamento de case 80.000 euros e ten un prazo de execución de 2 meses. O concelleiro sinalou que os traballos comezarán no 2019. Temos que aprobar para a semana que ven no pleno aprobar o proxecto, solicitar a subvención na Deputación, isto vai no Plan Concellos 2019 e entón se vai executar no 2019, é dicir, para o ano que ven. Primeiro ten que nos aprobar a subvención á Diputación e despois facer a licitación. E esta é unha licitación polo importe, leva máis tempo, porque hai que facer un concurso público e aberto e, bueno, o proceso de adxudicación pode tardar 2-3 meses, unha vez que recibamos a confirmación da Diputación. Ademais, está previsto que despois desta obra todas as vivendas da zona se inclúan dentro da rede de sumidoiros municipal, que na actualidade son 7 ou 8, tal e como sinalou Abal. Estas vivendas irán conectadas a un colector común e posteriormente desembocarán nun pozo de bombeo da zona mellorada.